Co desenvolvemento deste tipo de exercicios que tentan simular un incendio forestal real, o que se busque poñer a proba os mecanismos de resposta e coordinación entre todos os operativos que participan neste tipo de emerxencias. A práctica na que tomaron parte uns 100 figurantes simula a declaración dun lume no Monte de Serres, no concello de Muros, de nivel 2, no que a súa evolución implica un risco para os veciños de varias aldeas próximas. Un simulacro, unha posta a punto, un entrenamento é o primeiro que facemos na provincia da Coruña despois de ter unha serie de reunións durante todo o ano de formación con todos os técnicos do Servicio de Protección de Incendios Forestais. En definitiva, pois é unha posta en común, é un entrenamento necesario, sobre todo para dar resposta a situacións de emerxencia e para dar cobertura tamén pois para a toda a cidadanía. Facemos un simulacro do que sería un incendio, pero tamén que se vai ver afectada a poboación co confinamiento en distintos centros educativos e avisos á poboación de que queden confinados no seu domicilio para que non salisen en caso de que fose real. Cando, digamos, o risco e a actuación en territorio forestal, sería de medio rural, se fai cargo da extinción e do operativo destes incendios, pero cando afectan e poñen en peligro zonas habitadas, nos integramos un operativo máis amplo de protección civil, que son as situacións 2, do que hai que integrar distintas administracións, fai falta unha coordinación e un repaso duns protocolos moi específicos para a interrelación e a operatividade destes distintos medios. Estos son simulacros que, digamos, nos recuerdan, fortalecen estos protocolos, estas interacciones entre distintas administraciones e son tremendamente necesarios para estar con todo a punto de cara á temporada estival e que, se esas situacións de alto risco e esa actividade incendiaria se produce, pois realmente tenemos que chevar a realidade para a defensa, a protección dos galegos, este tipo de protocolos e de actuacións. A práctica realizada enmárcase no Plan Especial de Protección Civil ante Emerxencias de Galicia, preparado xa de cara á temporada estival.